María, mirando un pouco o que ahora nos vas presentar, chamoume a atención eh, que é un libro moi especial. Ten dentro algo máis que letras e eh, ilustracións. Eh, máis que especial, eu diría que é moi original. Bueno, sí, Mirai, sí, evidentemente. A banda dos insectos, pasando a bola. Eh, a banda dos insectos, eh, hai un equipo de baloncesto en Salceda de Caselas, que se chama o Club Baloncesto Caselas, e o, o, que é o coordinador de todo de todo de todos os equipos de baloncesto deste de clube, pois eh, as súas aficións son o baloncesto e a música. E entón decidiu, el di que está moi contento ali aquel clube porque sempre lle, lle deixaron innovar e el lle gusta que os rapaces disfrute, disfruten, ¿no? Sim. E entón o que fixo foi unir as súas pasións, Duas pasións que, era, que a, o baloncesto e a, a música. música. Entón, Pero como as unión este libro? Claro, el empezou a compoñer algunhas cancións nas uh -huh. que as letras desas cancións pois teñen que ver co baloncesto e vocabulario referido ao, ao baloncesto e entón eh, bueno, digamos que tiveron moi boa acollida fixeron xa algún concerto entón agora eh, Celtia Figueira se xa agora ujo encargándose de escribir este libro que o que fai é contar unha historia alrededor desas cancións é dicir, é un equipo de, de baloncesto de rapaces que perden todos os partidos pero cantan eh, non, de entrada non cantan o que pasa é que aparece un adestrador un tanto peculiar e a partir dai é eh, como se van introducindo pois, estas cancións e o cambio na vida destes rapaces porque realmente o que pretende tanto o libro como as cancións eh, pois, digamos que ensinarles valores non os rapaces e bueno, a verdade é que Aprenden o que é o compañerismo, o respeto e todas estas cousas, pero dun xeito moi divertido. E a tío que chamaba a atención é eh, porque ten códigos QR para é, de descargar, QR as para cancións. descargar as cancións. Entón chamaba a atención que decían, a vez que que vamos lendo o libro, que vamos introducíndonos na historia, podemos coñecer, escoitar as cancións, escoitar porque, as cancións porque as letras veñen aí tamén, claro, escritas. Claro, veñen aquí as letras, pero uh -huh. para para escoitar ca música, sí, sí, sí. pois xa collemos o código xa eh saben sí, sí. que está que esta en algún collemos o, o código, baixamos a a canción e a vez que lemos o libro, escoitamos e podemos tamén cantar e interpretar a a canción. Bueno, é moi orixinal. Sei sí, María, é, é distinto, sí, non? Unha unha sí. historia na que na que nos atopamos con música, con baloncesto, é dicir, deporte, música, e o que disto que é moi importante, que todas as historias teñan unha mensaxe, unha mensaxe como sí, valores, para enseñar os valores os rapaces, nos, sí. o, o rapaces. E, e creo que tamén recordar llos, os maiores. Así que xa saben unha, e hai que felicitar a Celtia Figueiras e ao Araujo por este, este libro. Entón, a banda dos insectos, pasando a bola,